Conto da poceira, a Xoaniña e a Bolboreta. No xardín do colexio Cei Juan Rei hai unha poceira no que viven moitos animais, entre eles ras, xoaniñas, bolboretas. Contáronme que nun tempo había 2 animais con nome, unha xoaniña e unha bolboreta. A xoaniña chamábase Aroa e a bolboreta Irene. As dúas eran moi amigas. Un día as dúas entraron na clase de 3 anos. A cativada quedou sorprendida, xa que non viran nunca uns animais tan fantásticos como eles. A profesora deles, chamada Tara, que estaba co axudante Yasmina, colléronas e puxéronas nunha caixa transparente con furados para devolveras á poceira rodeada de pedras fermosas chea de flores e musgo. Pasaron os días e os nenos de quinto e sexto de primaria íanse de excursión. Aquel día era moi chuvioso e o autobús cunha roda deu nun charco de lama e a poceira quedou lamosa, moi lamosa. Pasaron os días e a poceira xa estaba limpa. Un día soleado, a cativada de 3 anos foi ver a poceira. Un neno salpicounos e as ás da bolboreta empapáronse e caeu ao estanque. A Xoaniña, chea de valor, foi o máis rápido posible para salvar a vida da súa compañeira. Ela agradeceullo e foron ao hotel de insectos e fixeron moitos amigos. Moscas, abellas...